O Concello de Noia inviste máis de 230.000 euros na instalación dun bombeo no porto da Barquiña, así como a dotación de tubaxe de impulsión en varias rúas da zona. Esa tubería de impulsión vai a permitir que esas aguas residuais sexan depositadas nun pozo de rexistro que leva por gravedade ata Río do Porto e dende ese bombeo de Río do Porto a depuradora. Esta actuación, que supón un investimento de máis de 230.000 euros, vai a permitir evitar un punto de vertido á ría, corrixir esa situación e vaise sumar a outras actuacións que se están desenvolvendo ou que se van a desenvolver próximamente tamén nesta zona de A Barquiña, Carracido e o Gradil. Esta actuación vense sumar a moitas outras en materia de saneamento encamiñadas a conectar vivendas que aínda non contaban co servizo, corrixir problemas de vertidos e seguir a completar a rede municipal que, coas últimas intervencións, acada xa o 90% do municipio. Estáse traballando neste momento tamén noutra actuación en auga elevada. Próximamente vanse iniciar unha serie de actuacións na Albariza e estas actuacións de saneamento pois van a permitir ir completando esa rede, van a permitir fundamentalmente pois dar resposta tamén a determinados puntos de vertido que se viñan advertindo dende Augas de Galicia. Estas obras veránse implementadas polas melloras previstas na depuradora, que suporán un investimento de 3 millóns de euros. Estas actuacións das que estamos a falar vanse ver implementadas cunha actuación moi importante de mellora e de optimización do funcionamento da depuradora de Noia, que vai a supoñer un investimento de preto de 3 millóns de euros, que vai a representar pois unha transformación significativa no funcionamento da mesma, na optimización tanto estrutural como mecánica de bandita depuradora e digamos que con esas actuacións máis outras que veñen previstas no plan director, pois conseguiría darse resposta a entre un 80 e un 90% da totalidade de superficie que ten o Concello de Noia no relativo a saneamento. O plan director contempla tamén a medio prazo a construción dunha nova depuradora.